Enrique López Veiga, moi boa noite. Que boa noite, como estamos? Es conselleiro de pesca, conselleiro de pesca naqueles intres. Bueno, primeiro, sentencia do Prestige, que sentiu hoxe e que lle parece o que decidiron os tribunais? Vamos a ver, a min a sentencia me parece unha sentencia sensata, sobre todo no que fai referencia a que foi a este actuación do director xeral de Mariña Mercante, daquela, López Sors, hai que lela ben, e despois tamén hai que plantexarse se un cre no Estado de Dereito ou non, se creemos que os suíces son independentes ou non, pero se creemos que somos na separación de poderes, somos demócratas, habrá que aceptar a sentencia como é, o sea, habrá que aceptar. Hai moita xente que lle costa aceptar esta sentencia. Non, pero vamos, a sentencia é equilibradísima. Esperaba esta sentencia? Non sei, porque un xa está acostumbrado a que pode vir por calquer sitio, pero esta sentencia, francamente, venga a dar a razón o que a postura que eu sempre mantive, o sea, que realmente pois as opcións entre alonxamento ou meter nun porto refuxio, cando menos di a sentencia explícitamente de que é tan boa cando menos como as outras. E hai unha cousa que di que eu sempre dixen. Hai moita xente que debía que mantén que había que facer outra cousa. Rara vez din cale esa outra cousa. Eso se suliña na sentencia de que ao día de hoxe os que defenden esa postura 11 anos despois de estar todo o tempo do mundo para recapacitar, aínda non dixeron onde hai que levar os barcos. Señor López Veiga, que lle diría aos galegos que hoxe non entenden que ninguén fora responsable do que aconteceu hai 11 anos? É que esa non son os termos da sentencia. Os termos da sentencia son que había tres persoas imputadas. O que fai a sentencia é condenar, ou sea, decir que non hai responsabilidade penal é un tema, porque se fose unha reclamación pola vía civil, ou sea, danos e perxuizos é outra cosa, non, pero era penal porque daquela se quixo facer políticamente daño ao señor López Sors, porque se se condenaba penalmente a López Sors, se condenaba ao goberno, e por aí foron os temas. O que di a sentencia, o que o señor López Sors non avala prácticamente, sin prácticamente, avala a actuación de López Sors, podo ler algún párrafo, non? Sí. Que é prudente. Sí, incluso. Sí, acabamos de escoitarlo, efectivamente. Claro, sí. Non, é que é así, para min é así, para outros non será, para min é así. Que despois, pero é que eu sempre dixen que toda a xente de nunca máis, estábamos apuntando mal. O responsable do accidente nunca foi o goberno, nin este, nin outro que houbera. Quen foi o responsable, logo? O responsable é o ordenamento xurídico internacional que permite que trafique polos mares este tipo de embarcacións. Este tipo de embarcacións que teñen, como di a sentencia, unha falla estructural, porque o buque xa é moi bello, porque incluso o que apunta, e apunta ben, a ver hasta onde estas entidades de clasificación como ABS sí. Poden fiarse delas porque son privadas, que ao mellor hai que buscar outra fórmula, e naturalmente, ou non, o permitir pasar polas augas europeas barcos subestándar. Eso ainda non está solucionado. E os americanos foron moito máis áxiles daquela. Non circula nada que non estea con doble casco. Falamos de que penalmente quedan liberados, básicamente as persoas que estaban procesadas, incluindo López Sors, pero, señor López Veiga, políticamente, fixéronse ver as cousas? Políticamente, que quere dicir políticamente? Vamos a ver, técnicamente as decisións están ben tomadas, está avalada pola sentencia. Que houve despois fallos de imaxen, que houve xente que faltou, que non estuvo no momento para dar a cara cando debía de estar, pois eu non o vou a negar, porque a mí me tocou desde o principio e tuve que estar ali. Pero tanto Mariano Rajoy como eu mismo estuvemos desde o principio. A quen votou de menos daqueles días? Votei de menos ao señor Álvarez Cascos, que non apareceu, dende logo foi duro, o xo podo decir, daquela non, porque non é normal que unha persona dentro de un goberno pues, critique outros en estes momentos, non? Que hai que procurar non dividir a sociedade. Isto é un accidente,
es como si ahora el gobierno de Filipinas tuviese que dimitir porque ven porque ven un tifón o porque hay un tsunami. Estas cosas o las aceptamos o estamos equivocados, porque estamos creando un clima tal en Galicia, durante 11 años estuvimos diciendo que no hay que o barco afastarlo no es. Ah, sí, pero al mismo tiempo estamos pidiendo que o corredor se afaste más. Uh-huh. No tiene sentido. Si de verdad creemos que es mucho mejor traerlos para adentro, habría que traer o corredor cerquiña a la costa. Uh-huh. No hay consistencia. Cuando fue o incidente de Oosterdijk, que aquel barco holandés, ¿sí? Tampoco metieron para adentro. Claro, pero yo entiendo. Uh-huh. Pero ahí está la diferencia. Nos no hicimos un tema político de eso. É un game, dende logo, facelo. Escoitábamos hai un momentiño unha parte do xuízo no que o xefe de máquinas pedía perdón aos galegos polo que pasou. Cree que alguén máis debería pedir perdón? Cree que vostedes que estaban entón no goberno da Xunta tiñan que pedir perdón polo que pasou? Por que teño que pedir perdón? Non, pregunto, lle pregunto. Se cree que non, pois non. No. Si fixemos algo mal, pois naturalmente, como calquer responsable que ten unha responsabilidade moi grande en aquel momento, pois podes ter erros, pero aí andar pedindo perdón pola vida por cousas onde non se trata máis que de facer ben. E ademais hai que relembrar unha cousa, os mariñeiros non estuveron tirados, os mariñeiros cobraron todos, eses cartos viñeron de fora de España, eso todo se conseguiu, de eso non se fala. Eso foi o único país, España, o único país que tivo este esquema de axudas, porque os americanos non tuveron coincidente do Golfo, nin os franceses ou a Érica. Desas cousas non se fala, eso é parte tamén das cousas que hai que facer nunha catástrofe para que non caiga a economía do país. Uh-huh. Pero a mí me gustaría falar con aqueles que decían que íbamos todos ter que coller a maleta. Era verdade eso? Ou era unha sinvergonzonería para utilizar políticamente o caso? A mí me parece que a postura do Bloque e do PSOE en aqueles tempos foi indecorosa. Indecorosa, pero insisto na petición de perdón, nin siquera pola xestión pero política... Pero vamos a ver, perdón, e usted ten que pedir perdón polo programa que fai? Non, pero vamos a ver, eu fago unha pregunta concreta, di que non hai que pedir perdón nin siquera pola xestión política que se fixo, nin pola comunicación que se fixo. Mire, da o que crea, o que crea que fixo mal unha cousa exenta que ten unha responsabilidade, pois é cousa del pedir perdón. Eu, dende logo, non teño que pedir perdón. Así, non. Uh-huh. O sea, poder pedir disculpas, como calqueira, por toda a xestión ou por un conxunto de xestión mal feita. Pero eso de pedir perdón. Pero isto, en que mundo estamos? En que país se xixe a petición de perdón por este tipo de cousas? Pero, perdón por qué? Por facer mal qué? Pregunto. No, eu pregunto ya a vostede. Ah, no, pues a mí, cando me digan a razón pola que se estima que hay que pedir perdón, a mellor considero pedirlo, non, pero perdón, por qué? Bueno, si facemos un repaso das declaracións que se fixeron naqueles días, pasado tempo, hai algunhas que moi oportunas non foron. Hai que facer tamén... Por exemplo, os hilillos de plastilina, por exemplo. Os hilillos de plastilina, mire, eso pudelo decir eu. E voy a explicar por qué. Iso foi unha nota que pasaron os técnicos e que atuven eu, atuvo o presidente Fraga e atuvo o presidente Rajoy. Non era que minimizara de ninguna maneira, describía o que salía do casco. E as playas esplendorosas? Non, as playas esplendorosas, bueno, esas son frases que poden ser máis ou menos afortunadas, pero realmente eso é tan importante. Voy a decir unha cosa, Fernanda. Sí. Tamén teño eu que decir, ahora xa como son bello, xa me dá igual unha cousa que outra, pero tamén a prensa, deme un titular, señor conselleiro, logo se publica o que se quere e se distorsionan as cousas da mellor maneira. Volvenche tolo, porque, hombre, claro, porque usted dixo isto, digo, mira, usted dice que eu dixen eso. Realmente, tamén había que pensar, pois os titulares escandalosos, como decía, que non se informaban a Consellería de Pesca, certa prensa decía, gracias a información, e logo mirábamos abaixo, ponte Consellería de Pesca. Uh-huh. Pero vamos, hombre, que estas cousas... Tamén decían, creo que vostede dixo tamén, que non iba a haber marea negra. ¿Quién dixo eso? Vamos, están as hemerotecas, que nos primeiros días... ¿Quién dixo eso? Nos eso primeiros no días negouse que fora a haber marea negra. Eso non mellor... é verdad. Non o dixo vostede. Non é verdad. Eso no primeiro momento que estaban chegando
as primeiras, nas seguintes 24 horas, me preguntaron se había unha marea galega. Aquel momento non había, dixen, o único que hai son restos de un vertido. Pero de negar que houvese unha marea negra, eso non é verdad. Porque se vosté mira un artículo no País, aí está o que eu lle dixen aos meus colaboradores. E, ademais, eu chamei personalmente a todos os conselleiros, a todos os patróns maiores da Costa da Morte, que andouis a marea negra, no mesmo día. Uh-huh. Eso é certo. Uh-huh. Por eso digo que cando vostedes fan unha afirmación como a que acaba de facer vosted, pues non está estudado tampouco a clarexar as cousas. Non, a afirmación procede das hemerotecas. Non, dos primeiros días, verdad. Dos primeiros días entre que se produce o accidente verdad. Do buque se pero ajunte. Que non é verdad, que lle digo que non é verdad. Vale, pois, pues, eu pregunto e vostede responde. Hoxe claro. Escoitamos a membros do Partido Popular actual dicindo que nestes tempos houbera manipulación por parte de determinados partidos políticos de determinados colectivos. Vostede algo dixo xa, pero cree tamén que se xestionou dunha forma manipulada ou con intención de manipular todo este proceso? Por parte dos partidos da oposición, por suposto que sí. Por suposto que sí. E, ademais, houve moitas declaracións que así o indicaban. Realmente, o que eu tuve a desgracia de padecer dúas mareas negras. A primeira foi o do Mar Exeo. Estaba no goberno o PSOE. A min se me pasou pola cabeza, ni a min ni ao presidente Fraga, por suposto Fraga, o presidente Fraga era un home de Estado e non facía este tipo de xogadas políticas, non? De utilizar un accidente para enconar a opinión pública en contra do goberno. Uh-huh. Eso nin se nos ocurriu. Fomos a lealtad pura e dura co goberno do PSOE do momento. Puxémonos as órdenes dele, deixámoslle dirixir todo. A pesares de que sabíamos nós, eu sabía, que había habido un erro enorme por parte dos prácticos do Porto da Coruña, responsabilidade do Estado. Xamais na vida se me escoitou unha crítica deso. Uh-huh. Eso é o que eu esperaba dun partido, por lo menos, como deseo. O de Bloque me igual, porque non hai... estamos moi lexos dos comportamentos de un e outros. Uh-huh. Pero do PSOE, que un partido de Estado hubiese esperado moita máis lealtade, non a tuve. Bueno, pois pues, se me permite abusar da súa confianza, abuse. Imos escoitar parte das declaracións para comprobar se efectivamente se produciron ou non, aproveitando, como decía, a súa presencia. Imos lembrar algunhas das declaracións que se fixeron aqueles días, a ver si, pasados estes 11 anos, seguimos considerando ou sigue considerando que foron as correctas. Imos escoitalo. La gestión de la catástrofe del Prestige dejó frases lapidarias. Las que van a escuchar son algunas de las declaraciones que los responsables políticos realizaron entre el 15 de noviembre y el 15 de diciembre del 2002. No creemos que se pueda hablar de marea negra. Tranquilidad, porque estamos muy afastados del petrolero de tal manera que pasase o que pasase, o risco de marea negra, no parece que teníamos. Pues yo creo que afortunadamente la rápida actuación de las autoridades españolas que han permitido remolcarlo hasta distancias muy lejanas de la costa y controlar los vertidos, hace que no temamos por una catástrofe ecológica como ha ocurrido en épocas anteriores. Yo creo que en esta ocasión las enseñanzas del pasado nos han permitido reaccionar con mucha rapidez y no se prevén grandes problemas en las aguas españolas, en las aguas de nuestra plataforma, ni ningún problema para los recursos pesqueros. El fuel está aún enfriándose, salen unos pequeños hilitos. Hay cuatro en concreto, los que se han visto, cuatro regueros, me dicen, regueros solidificados con aspecto de plastilina en estiramiento vertical. Deben salir de algunas de las grietas. Las bajas temperaturas de la mar probablemente se solidifique y en lugar de continuar avanzando la mancha, pues puede suceder que se vaya al fondo lo que queda. Se pensó y se dudó en bombardearlo con aviones Harrier o F-18. La mancha se va a solidificar, es decir, que el combustible que iba en el barco que se ha hundido se va a solidificar. Se va a solidificar y no va a pasar nada. No hay playas manchadas de chapapote, que de verdad no están las playas, no ya contaminadas ni manchadas, estaban esplendorosas. Esta noche ha habido un temporal, no había en absoluto ningún peligro de que esta marea llegara a las Rías Baixas. Porque en el mundo marítimo lo que se hizo es admirable. Gorros, guantes y mascarillas no son lo principal, lo importante es la voluntad y el empeño de ponerse a quitar el galipote. Yo no veo ninguna crispación social por el Prestige. Muchas frases que quedarán para la posteridad, como aquella del propio Fernández de Mesa el 19 de noviembre, cuando
cuando pronosticó que el destino del fuel en el fondo del mar era convertirse en adoquín. Señor López Veiga, recuperando sonidos de entón, ¿sigue pensando sí, que foron os axeitados, o que se dixo? Pues depende de cando fueran mencionadas. Eu recoñecín a miña voz nunha delas. Sí, cando decía que non iba a haber marea negra. No, que non parecía que houbera marea negra. Era o que parecía en aquel momento, dados os ventos predominantes. Pero eso tampouco é honesto presentar as cousas desa maneira. É dicir, cando a unha preguntan eso, pues en aquel momento parecía eso. Bueno, pero primeros... polo menos o mellor foi imprudente decir dun xeito tan categórico. Pero é que, mire, realmente, si temos que andar, aparte de resolver o problema, pensando no que decimos en cada momento, ante as cámaras, eu non o vou facer. Non o fixen entón e non o farei agora. Non, agradecemos o demais, eh? Non, ademais xa se dá conta que non me corto un pelo. Así que, fai estupendamente. Pois pues eso, me dá igual. Ahora, que voulle dicir outras cousas. O da solidificación, non exactamente a solidificación, sino que eso iba a quedar como unha masa que non era capaz de fluir, eso non é unha cousa. Non, xa, eso está nos informes do AITOF. De aí decíamos todos eso. E no fondo, ao final, hubo que meter presión para que salira o fuel, nas últimas rescates que se fixeron do pecio, o sea, que tampouco fluía tanto. Bueno, por arrematar xa, señor López Vega, que non lle queremos roubar máis tempo. Si eu non me achanto nada, xa sabe usted. Estamos que encantados, de verdad. Cal foi o peor momento de aqueles días? O peor momento todos. Desde o primeiro momento, porque eu salín da miña casa as 4 da mañán, o primeiro día libre que tuven foi a noite do 24 de decembro. Tira para diante. Foi horroroso o que eu escoitaba nos portos, porque tamén hai que preguntar a xente do mar se estaban contentos ou non, porque eu tamén me acordo do que oín, que por prudencia calo. Pues, don sexa prudente, que decían? No, en estas cousas sí. En estas cousas sí, porque non son cousas que eu dixen. Son cousas que outros dixeron. É dicir, estaban dunha maneira contentos cando falaban comigo, despois cando lle puñan a cámara por diante, falaban outra cousa. Pero o que hai que preguntarse é se houbo merma económica nos ingresos da poboación mariñeira. Non o houbo. Non o houbo. E iso... España é o único sitio onde pasou eso. Eso tamén hai que pensar se foi tan mala xestión. Eu coido que non. E despois vou dicir outra cousa. Sí. Moito decir que había que afastar o barco, porque aquí a tesis era somos unhos burros porque dixemos que había que leválo para fora. Eu digo, en 11 anos non hai coraxe por parte dos políticos da oposición de entonces de decir onde hai que meter o barco. Un barco en esas características, ¿en qué ría? En un odín, lógicamente, porque os corren a gorrazos os bateeiros y a xente do mar. No sitio que lixan, ¿no? Naturalmente, porque é un disparate. Meter un barco, inda que sexa con pouco, nunha ría galega, é inutilizar completamente toda a producción de mexilón, de marisco, é invendible. Pasou en Corme, que houve que destruílo, ainda que estaba ben despois. Eso non hai cartos que o paguen. Bueno, pois Enrique López Veiga, de verdade, agradecemos moitísimo a claridade ca que fala, é un auténtico placer, acostumbrados como estamos moitas veces aos circunloquios dos políticos, a ver se temos ocasión de velo en directo e charlar con máis calma. Moi boa noite, moitísimas gracias. Vale. Boa noite. Moitas gracias. Boa noite. Hola.